eu creo que isto é como, por poner un exemplo, como unha familia se poden levar moi mal os irmáns, pero chegado un momento, se desaparecen os pais, teránse que poñer de acordo para ver como sacan a casa adiante, non? Entonces, bueno, eu digo, primeiro, vamos a ver como queda eso repartido, si sacamos nos máis votos, si sacamos menos, que queda, si se está, porque efectivamente pode haber personas que contribuyan a que non se poña en riba da mesa un programa de esquerdas, si hai outras que estarían dispostos a aclarar eso. Eu creo que xa digo, ahora mismo nos queremos que o tema fundamental, e por eso estamos facendo a campaña, para fortalecer a esquerda, que nos entendemos que neste momento vamos a xogar aí un papel clave, pero non pola palabra, porque falar podemos falar todos moi ben, nos o que queremos ir é os feitos, que considere normal que o representante, non vou a dar nomes para non enturbiar este tema, pero quen considere normal que un representante da esquerda apareza traballando nunha empresa moi sonada da Constitución, vulnerando a lei de compatibilidades e vulnerando a legalidade porque está participando en adjudicacións ou en licencias de primeira ocupación, para nós iso non é normal. O sea, nós o que non podemos é dicir que se quita o PP para nós logo facer o mesmo que están facendo eles. Nós temos que reclamar que se hai un cambio será para gobernar de outra maneira, senón estamos perdidos, estamos engañando a cidadanía, e para nós iso é moi grave, claro. Para mí que hai que ser un pouco tolerante, ceder un pouco, tal, sí, porque senón, xa sabes, se levou o gato al agua, vai a ser o PP. Pero bueno, como dicía un amigo meu, bendito sea o dilema, temos a oportunidade de que o domingo a noite salen uns resultados favorables onde a esquerda colle forza. Eu creo que temos capacidade sobrada para poñer a cada quen no seu sitio e, como dices ti, con inteligencia superar os problemas que pode haber enriba da mesa. Pero volvo de antes, por onde empecé a intervención. Eu creo que o nivel de cabreo, de indignación que ten sobre todo a xente nova, temos que saber ler eso. Eu digo unha cuestión que pode parecer contradictoria, pode parecer dura, pero quero ser sincero. Non podemos confiar nos políticos para arreglar os graves problemas que ten este país no plano social, económico e institucional. É unha venta escandalosa. Desde logo que pensamos coa esquerda e preferimos que estén opcións o máis cercanas aos traballadores que estén gobernando. Pero tamén queremos ser claros, se a política é para, en vez de ir a servir a cidadanía, ir ti a arreglar os teus problemas, aí non nos vale. Aí os políticos non nos valen. E aí vamos a ser drásticos. Non queremos unha política podre, 4 anos máis, con exemplos escandalosos. É que non é que o diga eu. É que o compañeiro Tomás Abalde, veciño desta parroquia, non volveu ir aos plenos asqueado da forma de tratar os problemas. Xa antes o anunciara outro compañeiro do PSOE, o compañeiro José Domingo, que era o que levaba esa mesma área, aos 3 meses, que en silencio, caladamente marchou, porque lle parecía que era un escándalo como se estaba xestionando o Concello. E nós queremos eso, recuperar o que foi sempre, antes falaba da Segunda República, que a xente este na vida política para servir a cidadanía, os traballadores e os veciños e veciñas, e que non se convirta nun negocio, donde tan pronto culpas a poltrona, se te nubla a vista, si ven ali Promalar ou Caixanova, calquera outro, e claro, ter que agachar a cabeza. Non, nós temos que agachar a cabeza cando veña esta señora ou aquel señor, porque creemos, si son os que nos dan os votos e nos poñen aí, creemos que esa é a prioridade. As persoas de aquí, que podan un señor negociar dunha forma transparente e limpia unha unidade de actuación, totalmente aberto. Pero que esa unidade de actuación non condicione que efectivamente a xente teña posibilidade de obrar dentro da súa propia parroquia, normal que se faga eso. Que ocorre? Que logo as leis, eso xa nos levaría tempo explicalo e discutilo, que logo as leis efectivamente dende a Xunta coa Louga, pois condiciona moito este tipo de cuestión. Pero intencionadamente se trata sempre de favorecer os que teñen cartos e atrapar as persoas que efectivamente teñen menos recursos. E eu creo que iso que hai que tronzar de unha vez, hai que o eixo desta política ten que cambiar, non? Podemos estar equivocados, pero preferimos falar un pouco desde o corazón sobre estes temas.